No curso anterior, a Farixa propúxose facer unha aula tecnolóxica a partir dun contedor marítimo. Agora este proxecto está casi rematado. Instaláronse 4 enerxías renovables distintas, ten enerxía solar térmica, enerxía solar fotovoltaica, aerotermia e xeotermia, e a idea é integrar as 4 enerxías para que os alumnos, primeiro, colaboraron no proceso de execución das instalacións, o cual xa supuxo un gran aprendizaxe para eles, e, por outra banda, a partir de agora, poder facer probas, ensaios sobre como funciona cada unha das enerxías por separado e en conxunto. Por este traballo que realizaron os estudantes coordinados por un equipo de profesores, recibiron un premio de innovación tecnolóxica e didáctica da Xunta, dotado con case 25.000 euros, co que conseguiron financiar unha parte do proxecto. Aínda que todo isto a pequena escala se estaba facendo dentro do taller, ao final non forma parte de un todo, de un conxunto que quede tanxible, que quede aquí exposto no centro, e para eles traballaron de forma moi interesada. O que me parece interesante deste proxecto, do que me sinto moi orgulloso de ter participado, é como partindo dunha base antinatura, antihumana, non? Algo exóxeno, como pode ser unha caixa de metal, poder, mediante sistemas constructivos, aportarlle sustentabilidade, habitabilidade e eficiencia enerxética, ata facelo algo máis endóxeno, algo máis humano, non? Todo o proceso foi un proceso bastante interesante e productivo. O deseño e a distribución da parte de vivenda foron os propios estudantes os que, a través dunha tormenta de ideas, escolleron as solucións que votaron posteriormente. A estética da fachada é algo que tampouco pasa desapercibido. A estética, despois de varios bocetos, o mellor que quedaron por aí, descartados, escolleuse isto porque, queríamos algo xeométrico, pero partindo tamén desa idea de facelo máis natural, máis humán, máis noso, máis daqui, pois darlle esa estética de careta de entroido e facelo noso, que é o fin que queremos, non?